Atención. Escucha que la película va a comenzar. Serpe é un termo que procede do latín serpens. Este vocábulo, a súa vez, deriva de serpere, unha acción que pode traducirse como arrastrarse. Unha serpe, polo tanto, é un animal que se desplaza arrastrándose pola superficie. As serpes son réptiles que se caracterizan polo seu corpo alongado e por carecer de extremidades, e teñen o corpo cuberto de escamas. A alimentación das serpes é carnívora. Aliméntanse segundo a especie de insectos, aves, peces ou mamíferos de diferentes tamaños. Algúnas serpes dominan as súas presas a través do contrincimento, mentre que outras as envelenan mediante unha mordedura. Cabe destacar que as serpes poden comer as súas presas vivas. Unha das clases de serpe máis fascinantes do mundo é a voadora. Esta serpe planea, sitúase no extremo dunha rama e colga da mesma adoptando unha forma similar a dun gancho. Entón salta con forza cara arriba, o seu corpo dóbrase en forma de S e nunha fracción de tempo se aplana ata que a súa anchura duplícase. Réptiles apareceron na Terra fai 300 millóns de anos e tiveron unha longa e complexa historia. Son animais que xogan unha serie de roles vitais para o funcionamento correcto dos ecosistemas mundiais, tanto na súa calidade de depredadores como de presas. Pero na actualidade, o 19% dos réptiles do mundo están amenazados de extinción, xa que o seu hábitat natural está prácticamente destruído polas industrias agrícolas e madeireiras. En Galicia evitan 8 interesantes especies de ofidios. Só 2 delas son víboras. Víbora cantábrica ou de Soane, presente en gran parte de Galicia. Víbora hocicuda, localizada en zonas moi concretas do sur da provincia de Ourense. Culebra bastarda, presente en toda Galicia. Culebra viperina, culebra de auga inofensiva, presente en toda Galicia, salvo no norte de Coruña e de Lugo. Culebra de colar mediterránea, culebra de zonas húmidas, inofensiva, habita en toda Galicia. Culebra lisa europea, cara ao sur de Galicia, vólvese máis escasa. Culebra lisa meridional, culebra pequena que habita no norte de Coruña pola costa, en Pontevedra, Lugo e Ourense. E culebra de escaleira, escasa en Galicia. As serpes, como a maioría de animais, só tratan de pasar desapercibidos e fuxir ante a nosa presenza. Nunca atacarán sen ninguna razón e menos aínda perseguirán a ninguén. Por lo tanto, non teremos por que alarmarnos e menos aínda matarlas, pois danalas ou quitarles a vida é un delito multado, xa que son especies protegidas pola lei. As serpes e moitos outros animais viven preto de nós, pois alrededor de moitas zonas edificadas existen campos, xardíns, etc., onde elas vivían antes de que se construíse ali. E, por exemplo, a atopala nunha casa ou patio, habería que chamara ao Seprona, Garda Civil. O seu protocolo sería capturar o animal e sen danalo e liberalo no seu hábitat próximo. O medo ás serpes é o resultado da desinformación que se propagou a través da cultura e os medios de comunicación populares. Aínda así, a ofidiofobia continúa sendo unha das fobias máis comuns entre os adultos. Este medo podes aprender da televisión ou dunha película popular, ou mesmo dos comentarios das persoas. Sen importar a razón, este medo é o resultado dunha persoa que foi condicionada a sentir medo na presenza das serpes. E dicir, este medo non é natural, senón que se aprende. A serpe é o símbolo da ciencia e da medicina, desde tempos moi antigos e en moi diversas culturas desde os mesmos exipcios e romanos. Pero antiguamente o cristianismo, no seu afán de destrución de todo, o relacionado coa ciencia e a razón, considerou a serpe como animal maligno, representación do diaño, como vemos con Adán e Eva. Galicia é unha terra onde aínda a compoñente máxica ten un peso importante na tradición oral e na cultura rural.
Unha curiosa superstición sobre as cobras, sorprendentemente extendida por rexións moi diferentes do mundo, é a que relaciona estes ofidios co leite. Unha crenza que persiste en Galicia é a da pedra da pezoña. Labregos do concello de Moraña, Pontevedra, a usaban como remedio contra das picadas das serpes e outros bechos. O ritual era o seguinte: cando alguén era picado por unha serpe, acudíase buscar unha pedra da pezoña. Logo, a metían en leite acabado de muxir e sen ferver, e colocábana sobre a picadura. Se a picada tiña veleno, a pedra quedaba apegada ata succionalo por completo. E se non se desprendía, unha vez feita a curación, metía esa pedra de novo en leite para que expulsara o veleno. Curiosamente, na contorna de Moraña, moitas das pedras da pezoña son iguais ás mochadiñas neolíticas que se poden ver nos museos. As lendas do leite e das serpes en Galiza chegan incluso a afirmar que estes ofidios axexan as mulleres preñadas ata que paren, e logo pola noite métenselles na cama e maman, mentres que colocan a punta da cola na boca do neno como un chupete para que non chore e esperte a nai. Na antigüedade, Galicia era coñecida polos gregos como Ofiusa, a terra das serpes, quizáis polos moitos ríos e regos de sinuoso trazado que ten. As serpes aparecen en moitos petroglifos espallados pola terra galega, como a Pedra da Serpe de Campo Lameiro, ou posteriores como a Pedra da Serpenta en Condomín. Moitas outras supersticións existen en Galicia, e case todas elas son tamén compartidas por outras culturas. Así, a xente do campo di coñecer serpentes cornudas, ou as cobras rodadoras, que perseguen a xente non reptando, senón rolando polas pendentes ao faceren un aro mordendo a súa cola. Así mesmo, outra crenza no mundo rural é a capacidade que teñen as cobras de hipnotizar grazas á súa ollada fixa. Así que se aprendiches a temer as serpes polas películas ou polo boca a boca, necesitarás borrar da memoria estes medos e investigar e coñecer que causou o teu medo a serpes. Seguramente, só estabas mal informado. Non podes odiar algo só por o feito de non coñecelo. Seguro que se investigas un pouco, descubrirás que as serpes non son tan malas como te fixeron creer.